O concesionario SEAT Brea Motor de Ribeira repuntou as vendas nos dous últimos meses acadando 5 matriculacións no mes de agosto e outras tantas no mes de setembro. Esta leve tendencia alza dase grazas ao 6º Plan PIBE que axuda cun importe de 1.500 euros a aqueles interesados en devolver o seu coche e mercar un novo. Pois as ventas en estes dous últimos meses de agosto para aquí hai unha leve tendencia a alza. O ano pois, estuvo así un pouquiño con moitos altibaixos, pero agora agosto e o que vai de setembre está tendencia un pouquiño alta. A pesar do incremento das vendas, a xente segue a preferir os coches de gama baixa. A versión básica do Ibiza e a versión media do León triunfan neste concesionario. Pois, máis ben, na nosa marca, coches de gama baixa. Ibiza en versións máis ben tirando a básica, e despois o León, que é o segundo modelo pois, máis vendido, pois, tamén versións medias, pero non motorizacións grandes, non coches de grande potencia, máis ben precio reducido. O perfil de idade media que se aferra ao novo plan PIBE atopase entre os 40 e os 50 anos de idade. A idade media, máis ben, xa sente un poquinho asentada, digamos, os matrimonios, 40, 50 anos, quizás. Cabe lembrar que este plan está pensado para aqueles que teñan un automóvil de máis de 10 anos coa ITV en vigor e que teñan como mínimo un ano de antiguidade. Pola contra, os concesionarios SEAT ofrecen unha modalidade do plan PIBE onde aqueles interesados en mercar un coche desta casa poderán devolver o seu automóvil se ten 4 ou máis anos e é familiar e deste xeito recibirán unha axuda de 750 euros por parte do propio concesionario.